Coñezamos un pouco a unha persoa que cambiou a historia deste pequeno pobo, remontándonos ao pasado. De onde ven Manolo Seco? Eu nací en Roupar, pero cando cheguei aquí viña do País Vasco. Había estado en Basauri traballando un ano ali de maestro. Cal foi a túa primeira impresión? Pois que era un pueblo moi bonito. Nos gustou moito. Xa vin que a miña muller me había casado aquel ano e a primeira impresión que tuve foi moi boa. Por que Mestre? Bueno, a min o de maestro sempre me gustou. Eu creo que cando xa empecé a estudiar o bachillerato que eu fixen en Lugo, durante o Brau, en Roupar, na escola de Roupar, durante o Brau daba clases na miña casa e me gustaba. Creo que sempre me gustou ser maestro. E agora vayamos o instante en que cambiou a historia dun home e un pobo. Por que voleibol? Pois sí, é unha pregunta hasta difícil de contestar, porque non sei por que voleibol. Realmente non é ningún motivo. Eu realmente xoguei na miña vida, sempre me gustou o deporte, pero o que máis xoguei na miña vida deportiva cando era novo en Lugo era balonmano. Pero, bueno, despois aquí empecé co voleibol, xa digo, non sei, por algunha razón que non recordo. E empecé a xogar a voleibol, vamos, no colegio, colocando unha rede na parte diante do centro. Bueno, creo que atrouxo a moita xente porque empezou a gustarlles. E eso foi os comenzos. O que pasa é que o club, probablemente o Aldebarán, fundámoslo no ano, creo que foi na temporada 92-93, a raíz de que ganáramos un campeonato galego infantil. Poderíamos dicir que aprendías mentras ensinabas? Eu, ao mesmo tempo que enseñaba voleibol, aprendío. Recordo perfectamente que nun momento determinado lle había enviado unha carta a un equipo de Palma de Mallorca, chamábase daquela o Son Amar, que xogaba unha liga europea e tal, e eu non sabía que ensiñar. Me daba cuenta que non había onde buscar información, daquela non había internet, e mandelles unha carta para que me enviaran información, vídeos de partidos e tal. A verdade é que nunca me contestaron, non? Pero eu ao mesmo tempo que eu iba enseñando aprendín. Creo que a primeira persona que eu vin xogar con un colocador solo foi a Fabiana Gallera, unha rapaza que entrenou aquí a uns cadetes no ano posiblemente 94 por aí, e eu non sabía que se xogaba con un solo colocador, pensaba que había que xogar sempre con todo, non? Así que a partir de aí tuve que evolucionar intentando aprender ao mesmo tempo que aprendían os xogadores, efectivamente. Un proceso no que te fixeche máis adestrador e máis mestre? Máis entrenador fixenme, eso seguro, e máis mestre tamén, pero tamén estou seguro de que para facerme mestre tiría que volver a empezar, e para ser entrenador tamén. É seguro que nas dúas profesións, nas dúas cousas, cambiaría moitas cousas. Ao final, deixache unha gran pegada. Eu deixei a pegada eu porque só fui a cabeza máis visible, non? Fui unha persona que entrenaba ou que estaba no club e tal, pero houve moita xente que fixo moito polo voleibol de San Saturniño e que ao mellor non se lle reconoce tanto públicamente ou non é tan conocido públicamente, pero a min ven má memoria xente, Manolo de Prospes, que foi, creo, o primeiro presidente, ou Germán Orjales, ou Alfredo do Pico, non sei, Iñaki Sautúa, unha persona que fixo un cambio importantísimo no voleibol de San Saturnino no tempo que estuve de presidente, non? Entón, eu deixei unha pegada e efectivamente tuve certa influencia, pero houve outra moita xente a que tamén é de un deber casi recordarlo, non? Aínda así, a túa ambición influiu en facer isto posible. Creo que sí, eu creo que a miña ambición por facer cousas, por tratar de darlle á xente posibilidades, eu creo que trasladouse ao voleibol aquí no crecemento e eu me alegro, eu creo que efectivamente algunha influencia houve, sí. Quedouche algo por facer? Creo que a nivel do voleibol, a nivel do deporte en general, pois creo que fixen todo o que puiden, o mellor que puiden. Pero, como a mosa desa ambición, sempre me quedou a espiña de non haber feito algo máis importante en balonmano femenino, porque tuvemos equipos moi bonitos e moi interesantes
e nunca conseguiron títulos galegos, por exemplo, que estuvemos sempre aí ás portas. Pero, bueno, me sinto satisfeito do que fixen. As sementes que plantastes xerminaron nos éxitos actuais. Eu me sinto orgulloso de que isto haya rematado, haya culminado, non rematado, culminado na situación actual, e só deseo que isto siga durante moitos anos e, sobre todo, deseo que na base, na xente dos pequenos, volvamos a recuperar un pouco o protagonismo que ao mellor tuvemos durante unha época importante, non? Como te sintes ao pensar que lle ensinache a pais e fillos? Hombre, pois me sinto contento, moi contento, moi orgulloso, non? Efectivamente que ensinelles a pais, ensinelles a fillos, e incluso agora xa ao final, incluso ensinelle a algún neto, non? O cual xa era o non vai máis. Para rematar, que che inspira este lugar? Me inspira ilusión, me inspira nostalgia, me inspira, non sei, momentos fantásticos. Eu aquí houve partidos ou momentos onde disfrutei realmente vendo xogar aos nosos equipos, pensando que eu lles había enseñado a eses rapaces, non? Me inspira pensar que o voleibol, o deporte neste caso, lle axudou, eu creo que a moitos rapaces e rapazas, lles axudou a mellor a cambiar o enfoque da súa vida, non? Seguro que o haber formado parte dun equipo, haber xogado, haber competido, haber ganado, haber perdido, cambiou un pouco a dirección da súa vida para millor, e eu creo que para min eso é o millor que poden haber feito. E entonces ver este pabellón para min sigue sendo ilusionante e sigue sendo unha visita casi obligada e desde logo moi agradable. A chegada de Manolo supuxo máis que a chegada dun mestre ou un adestrador. Supuxo a chegada dunha persoa que se quedou fabricando soños para San Sadurniño. Grazas, Manolo.